O primeiro acto público do Partido Popular de Toques tivo unha doble finalidade. Primeira, de dar a coñecer os candidatos populares, e a segunda, a realización dun mitin político englobado xa dentro da campaña electoral. Jorge Calvo Pestonit, actual alcalde de Toques, volve a encabezar a lista do Partido Popular por esa localidade coruñesa, lista casi continuista xa que só se produciron 3 cambios. A este acto electoral, o de maior asistencia celebrado ata o de agora en Toques, asistiron como convidados Samuel Juárez, conselleiro de Medio Rural, e Álvarez Campana, presidente de Portos de Galicia e secretario de Organización do Partido Popular. Álvarez Campana, no seu cargo de secretario de Organización do Partido Popular de Galicia, quiso deixar ben claro que o candidato popular de Toques é e seguirá sendo Jorge Calvo. Así mesmo resaltou que só existe un Partido Popular en Toques que é o que apoia ao actual alcalde e candidato Jorge Calvo en clara referencia aos independentes de Toques. Me parezca increíble, solamente existe un Partido Popular en Toques. Solamente existe un Partido Popular que é 100% o Partido Popular, que sodes vos, sodes todos os que estades hoxe, as personas que van en listas e que esas listas no corresponden al Partido Popular, no pueden estar en el Partido Popular, no pueden decir que forman parte del Partido Popular y ni siquiera pueden insinuar que en el futuro pueden ser los que formen. No, no, no. Nosotros en esto consideramos a la gente, la escuchamos, la respetamos, pero también no olvidamos lo que se hace. Y quien en estos momentos, momentos delicados, momentos críticos para todos, no sea quien de apoyar con lealtad el proyecto político del Partido Popular, que se olvide en muchos años de poder siquiera acercarse a este Partido Popular. Por tanto, ya sabéis, decírselo a todo el mundo, aquí está el Partido Popular, aquí está el futuro. Gracias, Jorge. O conselleiro de Medio Rural Samuel Juárez dixo que era necesario aplicar políticas de austeridade nos concellos e puso como exemplo a Xunta de Galicia. Eu estou convencido que a forma de traballar da Xunta de Galicia, do Partido Popular na Xunta de Galicia, a través da austeridade, a través da xestión eficaz dos fondos públicos, a través dunhas políticas, en definitiva, que pensen nos cidadáns e que pensen en gastar mellor os recursos que temos. E iso empeza tamén polos concellos e polos recursos que administran os concellos, que son recursos importantes e moi próximos a todos os cidadáns. Pola súa banda, o candidato do Partido Popular de Toques, Jorge Calvo, fixo un percorrido polos logros acadados baixo o seu mandato, englobados en políticas para a terceira idade, sanitarias, culturais, turísticas, de infraestructuras, de comunicacións, medidas de aforro enerxético e incluso venta de electricidade producida no propio concello, así como pago de facturas que databan ata do ano 2002. Jorge Calvo fixo especial fincapé nas medidas de potenciación do emprego. Como proxectos do seu programa electoral, suliñou a construción de vivendas sociais con alugueres de baixo custe para xóvenes, saneamento integral de todo o concello, promoción da concentración parcelaria e o cooperativismo, entre outros. Cursos de formación e capacitación profesional para os nosos xóvenes, para a súa inserción no mercado laboral. Promoción turística e potenciación do camiño primitivo, coa creación dun albergue, mellor integral do colexio público, mantenimento dos cursos de informática, xadrez, axudas ao material escolar. Punto 10º e último, dar cobertura o máis amplio posible para a axuda a domicilio e as emerxencias sociais. Un placer teneros a todos vosotros aquí e podéis estar seguros que ganaremos estas elecciones con mayoría absoluta. Gracias a todos.